pero sen deixar mirar para atrás, porque aínda seguimos recibindo na Hora Galega imaxes que nos deixan absolutamente abraiados co que deixou tras de sí a borrasca Kirk. E esta, de verdade, deixounos absolutamente impactados. Estades vendo estes piñeiros, árbores reventados directamente a metade. Pasou unha estrada aí en Pontevedra e o seu dono, Alfonso, non daba creto a esta imaxe que estades vendo vos agora mesmo. Alfonso decatouse de que algo pasara na súa finca de Piñeiros cando foi a un prado a cambiar as vacas. Xa mirou para esa finca, viu a raroeira que había aí no medio, dixo que pasou por aí, foi mirar, Rocío, e o que se atopou é devastador. Parece que pasou un auténtico tornado. Pero totalmente, que non falamos dun piñeiro nin de dous, estamos falando de 900. E piñeiros ben gordos, porque ollo que algún tiña 40 centímetros de diámetro. Aí foron os refachos de vento e deixaron-nos tronzados por completo. Moitas perdas as de Alfonso, porque el plantounos nos anos 90, dixo que se estuvo coidando ata agora para vendelos, e agora, cando xa os tiña achegados, non hai nada que facer con eles. Pensa que as perdas que vai ter é de 15.000 euros. Estamos en Pardo Marín, na estrada. Esta é a toaleira de Piñeiros, bueno, o que queda de Piñeiros, Alfonso. A parte de baixo, que o resto xa voou toda, xa está toda no chao, xa está cortada. Isto foi efecto de Kirk. A noite do martes para o miércoles, e o miércoles pola mañán, cando mirei, fun aí abaixo, e foi cando vim para arriba e vin que isto estaba despejado. De que perdas estamos a falar? Eu penso que debe andar a cousa en 13 a 15.000 euros. Eran piñeiros que xa estaban para cortar. Estaban para cortar. Este era para vendelos po ano, pero, bueno, xa se me adelantou o ciclón este. O problema é que non é rentable ao madeireiro coller isto. Como ves, rompe pola parte máis gorda. Entón, o precio xa é totalmente diferente. A perda é considerable, porque vanche dar unha miseria. Cantas hectáreas se viron afectadas pola Kirk? Isto que se ve, poden ser 2 hectáreas ou por aí. Pois pensas un pouco, pagará a pena todo o sacrificio? O sea, é algo que pos en dúbida. Tiveron que haber ventos fortísimos, porque falamos de que son dun grosor considerable. Bueno, isto sabe Dios o vento que fixo aquí, porque eu non quero pensar se algún pasara por esa pista cando caeron, porque iba a pensar que era o fin do mundo, Oindo os pinos este romper, e co estrundo do chao, de caer ao chao, e, bueno, este é o fin do mundo xa. Os piñeiros romperon, pero tamén limpar a leira. Volvela a preparar para que poida producir. Iso posiblemente sea o máis complicado, porque sabes que hai moitos arrancados, e eses que están arrancados hai que allanalos, non por aí senón non dá desbrozado o trator. Estamos falando, e aquí peta un vento increíble, o que debe ser do martes por mércores. Cando ves isto, ti pensas aquí? Un gigante que veu con un pau, moi grande, rompendo para un lado para outro. O sea, xa se ve que están para un lado para outro, tan como se desbrozaran, como se estuveran facéndolle así. Despois disto, cando poidas limpar a leira, vais a volver a cultivala, vas a volver a plantala de piñeiros? Non cabe dúda, xa están mirando, o sea, para poñer pino taeda, que non lle dá a banda roxa. Eu teño fillos, quería deixarlle, porque para mí non veñen, pero bueno, que lle poidan vir por fillos.